Todos os anos se saca un calendario, non? Intentando achegar un pouco a sociedade en xeral o que son, digamos, as particularidades das persoas con trastorno do espectro do autismo. Entón, este ano, o que fixemos foi aproveitar un pouco a idea da creación do calendario para visibilizar a capacidade creativa e tamén cohesionar un poquinho todas as entidades que traballan con nós, que son como 15 entidades, con moitísimas familias e moitos nenos e nenas. Entón, plantexamos unha serie de traballos creativos. Eles fixeron estes traballos e a partir dos traballos que podedes ver nesta exposición, pois se creou o calendario. O calendario é a primeira etapa dun proxecto, que é o proxecto 1 de 100, comprendendo o espectro, que é un proxecto que vaise, digamos, a alongar durante todo o ano 2019 con varias campañas de visualización ao respecto da prevalencia do TEA, porque na actualidade está comprobado que un de cada 100 nacementos de nenos e nenas, pois unha destas persoas vai a ter TEA. Non? Entón, que sucede? Queremos visibilizar que é un colectivo que está en crecemento e que, pois, estamos na sociedade, sabemos facer cousas, queremos e podemos.